Ben, hola, boa tarde. Escoítase ben? Sí. Obrigadísima ás persoas que organizan estas xornadas, obrigadísima tamén a vós. Sí? Sí. Necesitamos poñer os dous. Isto xa impresiona aquí falar con tanto micro. Obrigadísima tamén a vós por asistirdes a unhas xornadas con este tema tan interesante, lingua, comunicación e xénero. Eu o que vos traio realmente creo que o que podemos facer algunhas persoas vindo aquí é traéndovos así algunhas reflexións que a nós se nos ocorren arredor deste tema, pensando polo menos para facer que reflexionemos un pouco sobre elas. Así que vos traio un conxunto quizáis de certezas, pero que non están nin sequera todas elas con solución, senón son justamente esas certezas a que imos ter que contribuir entre todas e todos nós, entre todas as persoas que nos dedicamos en algún momento ou ao longo de toda a vida á docencia, ou todas as persoas que pasamos por este mundo sabendo que as linguas son importantes, que as linguas tamén conforman os nosos imaginarios e que as maneiras de comunicar hoxe en día, ademais, poden servir ben para reproducir os roles, os papéis, ben para reproducir o que queren a ideoloxía dominante, ou ben poden servir para xusto contrario, ou ben poden servir para transformar a realidade, para axudar a esa transformación á realidade, para mover conciencias, a través tanto da lingua directamente ou a través tamén da literatura, desa outra maneira de mover o mundo. Así que o que vou facer é contarvos 4 ou 5 cuestións que eu creo que son importantes. E son, ás veces, as cousas máis sinxelas, ás veces son as cousas en que tendemos a non reparar. Por que é importante a lingua? Por que todos os usos lingüísticos que fagamos deben estar atravesados pola cuestión de xénero? Por que, cando lemos os medios de comunicación, cando nos sometemos a eles, cando escoitamos a radio, cando vemos a televisión ou cando estamos nas redes, estamos configurando determinados imaginarios? Por que, cando facemos tamén e cando fan sobre todo as xeracións máis novas, todo iso está axudando a construir a súa maneira de estar no mundo? E iso é fundamentalmente por unha cuestión en que poucas veces reparamos, aínda que supoño e sei que aquí hai mesmo estades entre vós persoas que vos dedicades ás linguas e, polo tanto, que xa reflexionastes sobre iso, mas ás veces é necesario que tamén reflexione, porque a maior parte da xente pensa que sabe moito sobre as linguas e sabemos bastante pouco, ou falamos bastante pouco diso. E ese é un problema, desa maneira que, ao final, a xente acaba sabendo pouco que son as linguas e acaba sabendo pouco de por que é tan importante esa reflexión a respecto do que nós digamos. Entón, hai unha primeira cuestión que casi sempre, en todas as veces, se lle preguntamos a calquera persoa, dá igual, con formación media, con formación pequena, con formación alta, casi todo o mundo responde o mesmo se lle dicimos para que serven as linguas. Entón, Rubén, por exemplo, para que serven as linguas? Para comunicarse. Esa é a resposta de libro. É tan resposta de libro que collemos e imos a un libro de linguas e, ás veces, as linguas non son un instrumento de comunicación e as linguas serven para comunicarse. E, claro, os libros terman do que lle poñen e din verdades, pero ás veces son verdades a medias, non son verdades enteiras. Entón, o problema, está ben a resposta, Rubén, tranquilidade, non é que suspendas inicialmente, xa digo que sería a resposta habitual, pero é unha resposta a que lle falta unha parte. Claro, se queremos que as linguas son só ou fundamentalmente instrumentos de comunicación, esa é unha versión das linguas. É a versión máis utilitarista, é a versión máis instrumental, que é, por suposto, tamén necesaria e tamén verdade, pero faltannos outras moitas cousas de para que serven as linguas. E o problema é que no mundo en que estamos está bastante esquecido, bastante secundarizados outras cuestións de por que, para que serven as linguas e por que son importantes as linguas. Unha é esa, para comunicarse. Para comunicarse necesitamos tanto como sabemos da nosa lingua.
do galego. Se necesitamos moitísimo menos, non? Se nós imos agora a un lugar onde falen, pois da igual, francés, inglés, alemán, con moitísimas menos palabras das que sabemos da nosa propia lingua, vamos, vivimos perfectamente. Podemos facelo 3.000, 5.000, necesitamos moito menos do que temos das nosas propias linguas, da lingua que usamos no día a día. Por tanto, as linguas serven para comunicarse en parte. Hai en moitísimas ocasións en que as linguas non comunican nada. Imaginade que, pois, agora mesmo imos un edificio de 25 plantas, entramos dúas persoas xuntas, eu non coñezo de nada esa persoa que estou entrando e subo nese ascensor e mentres vou subindo vou falando con esa persoa e vou dicíndolle estou farta de que chova, porque mira que leva as últimas 2 semanas chove, que chove, que chove. E a persoa, pois sí, é que levamos unha fronte detrás doutra, e que sí, xa escoitei o tempo, mañá tamén chove, sí, sí, e choveu onte, vai chover mañá, e acabamos e despedímonos, non? Tivemos moitísima comunicación, que era a nosa función era comunicar algo, trasladelle eu algo, absolutamente nada. Para que falo con esa persoa? Para que lle conto todo este rollo do tempo, de tal, aparte de dicir, porque aquí as galegas e os galegos é que nos encanta falar do tempo, non? É un dos temas, non? Fora das comidas e tal, o tempo é outro, non? Outra das cuestións básicas. Para que lle falarei tanto? Fundamentalmente para dicir, teñote en conta, e entón non teño outro tema de conversa, non sei ti, non sei, ao mellor resulta que ti se interesaba moito o deporte ou tal, non sei canto, pero este é un tema común, e entón eu quero que non vou aquí sen ninguén, non vou soa. O que estamos establecendo a maior parte das veces cas linguas é relacións. Esas relacións, moitas veces cas linguas, o que son instrumentos de poder. As linguas, ás veces, o que fan xustamente é situarnos. Este é un elemento absolutamente central. As linguas están marcando distancias, están dicíndonos, cuidado, aténdeme, non? Se nos chega pois unha carta de facenda, non, á casa, non, ou chega a meu pai, o primeiro que me di é, mira, aí ven isto en gallego, non o entendo, léemo, non, e tal. E entón digo, non te preocupes, polo outro lado está en castelán, leo ti, colle e di, non entende nada, non entende nin galego nin castelán, o problema non é a lingua, verdade? Os problemas son outros, non os que están detrás. Así que as linguas moitas veces son outro tipo de cousas. As linguas son tamén instrumentos de expresión, non? Coas linguas podemos, non, a través das linguas, expresar os nosos sentimentos, non, de creatividade, non, de goce, son iso. E son tamén, as linguas, dice sempre, son eses xeitos, esas maneiras, non, de concibirmos o mundo. Por iso vemos o mundo dunha determinada maneira, non, a través das linguas. Vémolo de maneira distinta se estamos nunha lingua e noutra. Ás veces non nos damos conta de que iso é así, porque non sabemos por que usamos unhas palabras ou outras, xa o facemos de maneira automática, pero hai pois todo un montón, se queredes, de cuestións que rodean a maneira de ser das linguas, se interrogamos moito, non contestamos non cun sí ou con non afirmamos, temos tantos adverbios de dúbida, conforman unha maneira de ser, conforman unha maneira de ver o mundo, non? Por iso non pensamos moitas veces ou non debemos decir que as linguas son unha especie, non, de xente de traxes, non, e tal, non, as linguas son realmente as ferramentas cas que nós fabricamos o mundo, e se non temos esas ferramentas non as sabemos expresar ben, aínda que ás veces nos esquezamos de por que tiñamos esas ferramentas ou por que non as tiñamos, aínda que ás veces digamos, pois non sabemos na nosa lingua, hai palabras que perdemos e ás veces non sabemos por qué, cando nos las explican sabemos algo sobre nós, moitas das palabras. Fixadevos, en galego, en todas as linguas, é moi difícil que perdamos as palabras que se refiren a partes do corpo ou a partes de parentesco. É moi difícil que se perda iso, porque son eco que andamos todos os días, en todas as linguas, man, ollos, nariz, boca, pai, nai, fillo, filla, xenro, nora, é moi difícil. Daquela, claro, cando dicimos por que na nosa lingua perdemos algunhas, ao mellor non o sabemos e dicimos, pois, por que se perdería unha palabra, non, como xeonllo, xoello, úsase moi pouco realmente, non, na lingua común, ou por que se perdería unha palabra como aboa, aínda se conservan algunhas zonas e tal, pero por que se perdería tanto xente que ten, pois esos son referentes primarios, debería ser
ten que haber algunhas explicacións. Esas explicacións, aínda que nós non as saibamos, conforman parte do noso imaginario, non? Probablemente, non, o xeonllo, o xoello, probablemente o perdemos, non? Porque é unha das influencias, unha das moitas do mundo da igrexa, non? De ir alí, é unha das cousas que se facían, e os curas falaban en castelán, era arrodillarse, porse de rodillas e tal. Probablemente, por que se perdeu tanto de avó a avoa e por que a xente o recupera en castelán a través da escola, que lle din, pois, o teu abuelo, a túa abuela, pero moita xente perdeu esa referencia. Alguén, por que se perdeu antes? Por que se perdería? Como se lle chamaba aos avós avoas antes? Madriña, moi ben, aí, un 10, aí xa. Madriña ou padriño, chamábase aos avós e avoas tradicionalmente porque o meu irmão maior, o seu padriño era o seu avó, a súa madriña era a súa avoa, o meu irmão maior e a irmá seguinte eran os padriños, eran os avós polo outro lado, polo lado materno. Entón, claro, todos os que viñamos detrás, nas familias numerosas de antes, acabábamos chamándolle padriño e madriña aos avós, avoas. Ás veces acabábamos chamando aos vellos, aos tíos avós que vivían na casa. Así que, nesa confluencia eran os padriños e as madriñas. Todas as irmás da miña avoa non eran madriñas e padriños, non? Os que vivían na casa. Así que hai cantidade de cuestións en que, insisto, as linguas o que fan é concibir o noso mundo e hai cantidade de veces en que as linguas non nos din nada, máis ben son elementos de incomunicación. Con canta xente, non, por moito que falemos, non nos acabamos entendendo ou pensamos, para transmitir determinadas cousas, fixadevos, para saber o tempo, mellor que toda a conversa esa que tiven eu no ascensor os 25 pisos para arriba e para baixo, sería un mapa do tempo. Estou segura que era moitísimo máis claro. Ou tamén hai moitas veces en que usamos pois esa linguaxe non verbal, non? Claro, con isto, xa digo que son pinceladas para dicir por que non somos conscientes e só pensamos no sentido utilitarista das linguas. Algo terá que ver con esta idea que nos queren facer ver de que dá igual, de que o que importa é única e exclusivamente que as linguas sexan útiles para comunicarnos. Insisto en que se iso fose certo, sobrábanos cantidade de cousas. Por iso nos din que a lingua ten que ser económica e cada vez que pensamos, non, pensa un pouco. En vez de poñer, pois, o coruñés opina, que estiven outro día no coruñés opina, e dicían que non vamos a poñer o coruñés e a coruñesa opinan e tal, e entón empezamos con discusións estúpidas, pero se posa a Coruña opina, e non é tanto, pensa un pouquiño, en vez de poñer Federación de Libreiros, Federación de Librarías, cambiáronos sin ningún problema, e tal, non pasa nada, e ás veces dedicarlle un minuto a facer algo que poida conseguir, que poida traballar por xustamente construir unha realidade distinta e evitar que haxa xente a que lle faga dano, porque os usos lingüísticos ás persoas fannos dano. É unha das cuestións non polas que moitas veces se discute. Non, moitas veces discútese porque non nos gusta como nos falan, non? Este é un elemento tamén que eu creo que é central, porque non nos gusta o que din. O caso é que hai que mirar en cada momento histórico pois cales son as formas, non, que teñen eses problemas, non? Tendes aí unha exposición de Rosalía de Castro, vexo, non, de fotografías de Xurxo Lobato, non? Rosalía, como boa persoa da que bebemos, como boa devanceira, era unha das persoas que reflexionou moito sobre palabras que non lle gustaban. E había algunha palabra, unha palabra en concreto que dixo, esa palabra chegou a facerme dano, non? Esa palabra non a quero escoitar. Cal era? Lembrades? Aquí Mercedes é alumna aventaxada, non vale? Unha palabra que Rosalía dixera, esta palabra é que chegou a facerme dano, non me chamedes así. Era a palabra, dixo ela, poetisa, non? Dixo, a palabra poetisa xa chegou a facerme dano. E iso foi tan transmitido de unhas persoas a outras que hai moitas poetas hoxe que se alguén lle di, vamos, poetisa, di, non, eu son poeta, non? E tal, viunos de Rosalía, aínda que logo cos tempos as cousas cambian, non tiñan por que ser así. Ela decía que poetisa chegara a facerlle dano porque nos seus tempos, as poetisas, non? Esa denominación facíase para as poetas mulleres románticas, entre aspas, pas poéticas que falaban das flores, das pombas, que falaban de cousas superficiais. Ela quería sentirse tan poeta como os homes. Fixadevos que hoxe temos un pouco iso ás veces. Non sei se discutistes algunha vez con algunha médica a que lle dixerades que non sodes médicas e a médica que che di, non, que eu son médico, que é a profesión. Non me confundas a profesión que é médico con tal. Probade algunha vez a facer este tipo de cuestións e veredes non como no fondo están moito no mesmo, na mesma razón que usaba Rosalía que decía, non,
non poetisa, son poetisas que se dedican a cousas superficiais. Eu son poeta, non? E, de feito, nesa época, para aqueles poetas que eran poetas frouxos, poetas ruíns, poetas non trascendentes, inventouse tamén unha palabra, o caso que, bueno, non, como sempre as palabras unhas teñen fortuna e outras non, que era a palabra poetizo, non? Para se referir a un mal poeta, un poeta superficial, non, pois eran poetisos. Polo tanto, claro que os usos lingüísticos, aínda que van mudando, van construindo a realidade, van utilizándose formas que nun momento determinado podemos querer usalas, podemos non querer, teñen usos distintos. Por exemplo, se para algunhas das nosas nais ou aboas a denominación de puta non pode ser un insulto, ou xa hai rapaces novas que entre elas se chaman putas, non? E putas é colega, non? Fixadevos que hai determinadas cuestións onde hai unhas rupturas claras ou onde pois formas que nun momento poderían ser formas que dixeses, bueno, pois non utilices esa palabra e imos aos eufemismos, non uses maricón, usa homosexual, usa outra, e logo hai a reivindicación non da persoa que se declara como tal, eu son maricón, que pasa, sí, non? Ou eu son puta, exactamente igual. Fixadevos que eso que o vemos moi fácil cando se trata de algunhas palabras en concreto, porque teñen moitos referentes detrás, está pasando con toda a lingua. E para poñer algo que teña que ver co xénero, podemos dicir que nestes momentos non estamos nun paso enorme e por iso avanzamos tamén conceptualmente na idea do que significa a violencia de xénero, pasando do que pois hai 40 anos era un crimen pasional, non? Esa era a denominación habitual nos medios de comunicación, a hoxe, fixádevos, o termo máis extremo que sería o feminicidio, non? O que hai detrás de cada unha das cousas é algo distinto, non? Un crimen pasional nese mesmo tema, non? Xa o estás disculpando, non? Fixádevos que esa disculpa é tamén a que acompaña moitas veces a algo que lle poñen, non? Cando lle poñen o micro a algunhas persoas, non? Ou cando algunhas persoas pois chegan a dicir, ui, é que a matou por amor, non? E entón, bueno, tamén me dá pena, non? El que a matou por amor, non pobre, non? Non sei se escoitastes algunha vez isto, esta conversa, pero habitual, non? Entón, o crimen pasional, así, é algo que ademais que nos leva a raíz do irracional, non? Lévanos a algo subxetivo, a algo sobre o que non podemos intervir. E de crimen pasional a feminicidio pasamos por moitos estadios, non? Pasamos por violencia doméstica, non? Por ese elemento que tamén era pois a violencia que acontece pois na casa, non? Única exclusivamente aquí neste reino, como que se esa violencia, fixádevos que fose algo o importante desa palabra, que de todas formas era un avance a respecto de crimen pasional, non? Era un avance claro, pero en violencia doméstica acababa dicindo como que isto non ten nada que ver co mundo exterior. Isto é algo que acontece no privado, é só no privado, o público non ten nada que ver. E de aí que moita xente tamén, cando lle pregunten, diga exactamente o mesmo, é que era cousa deles, eu víaos como unha parella tan normal, andaban por aí, da man, tal, parecía, non hai ningún problema, pero, claro, é xustamente violencia doméstica. De aí pasamos a violencia de xénero, e xa introducimos un elemento importante que é unha categoría conceptual. Segamos, cuidado, isto ten que ver por razóns de xénero, por razóns de dominación, polos papéis que cumprimos nesta sociedade patriarcal, machista, os homes e as mulleres. E seguimos andando aí, chegando a terrorismo machista. Eu lembro na primeira vez que unha rapazada nova usou o termo de terrorismo machista e a xente escandalizábase. Como lle podedes chamar terrorismo a iso? Fixadevos que hoxe non nos chama a atención e mesmo pode acabar o presidente da Xunta falando de terrorismo machista. É dicir que houve un avance nese sentido a respecto de cal é o significado, independentemente logo xa das políticas ou das decisións que tomen cada quen, pero houve un avance na toma de conciencia do que significa. Pero a primeira vez que algúns grupos de mulleres feministas falaban de terrorismo machista era un escándalo, non? E logo chegouse a feminicidio. De calquera maneira, aínda o presidente da Xunta, aínda o Partido Popular, neste caso non digo cada unha das persoas, pero no seu conxunto e na ideoloxía que está detrás, non recoñecen o seguinte paso, que é quizáis no que estamos que é importante, que é recoñecer que, ademais de ser violencia de xénero, ademais de ser terrorismo machista, estamos asistindo xa ao que é un feminicidio, que significa que é algo que é estrutural a este sistema e que a sociedade non dá combatido, a pesar do tempo. Porque a pesar de que levemos tantos centos de mulleres asasinadas nos últimos tempos, non somos capaces de que a sociedade se pare por iso.
E fixadevos que si se para por outras mortes, por outros asasinatos, por outras cuestións, pero por isto, aínda que saiamos ás rúas, non? Algúnas persoas, aínda que fagamos minutos de silencio nas institucións, aínda tal, non existe un parémonos, non? E foi importante dar pasos para isto. Que pasa? Que antes, dadevos conta que sempre houve mulleres asasinadas. Temos a impresión con todo este cambio que antes non as sabía. Por suposto que as sabía, pero unha de dúas, ou ben xa as descoñecíamos ou non lle tiñamos nome. Non tiñamos a denominación que estaba detrás diso. Ese é o problema que temos principal, que temos hoxe aínda, que estamos escribindo. Para explicar o que non sabemos explicar aínda que teñamos conceptualizado o termo de violencia de xénero, non sabemos como podemos facer e cantas palabras precisamos para explicar os comportamentos das mulleres vítimas de violencia de xénero. Eso sí que non nos chega. Como lle facemos chegar ás xeracións máis novas que están respondendo a esas mesmas actuacións? Como lle podemos decir que o control que hoxe teñen a través do WhatsApp, a través de determinados medios, é exactamente iso, non? Como? Pois fixadevos que como, de que maneira? Seguimos afondando na linguaxe. Hai cantidade de cousas que aínda hoxe, non só o movemento feminista, tamén as teóricas, absolutamente todo o mundo sabe a importancia, por exemplo, de utilizar termos en positivo e non en negativo. Fixadevos, en vez de estar falando tantas veces pois deses elementos de discriminación e tal, falar dese empoderamento, desa necesidade de sair e de ter referentes, non? Logo, varias das persoas que me van seguir a continuación van falar deses referentes. Ou intentar non conceptualizar sempre as mulleres como vítimas, porque se as estamos conceptualizando sempre como vítimas, son as vítimas de violencia de xénero, en certa maneira estamos deixando a súa autoestima polo chan. Son vítimas pobres, non saben sair de aí, non tal. E fixadeos que iso que facemos tamén é poñelas a parte de nós, afastalas. Sempre lle vai suceder a outras. Cal é o maior extrañamento que pode ter ningunha persoa, supoño que a inmensa maioría de vós que estades aquí, e tal, é dicir, que igual unha vítima destas de violencia de xénero non pode ser eu, pode ser miña nai, pode ser miña tía, pode ser miña curmá, e tendemos, que saiu agora hai pouco o alcalde de Becerreá, non? O alcalde de Becerreá e o tenente alcalde e todos decían sempre pensamos que isto non vai suceder aquí. Entón, claro, pero onde estamos? Que pensamos que é a violencia de xénero? Que é o que acontece, por eso non queren feminicidio, que significa algo estrutural, e que les digan iso que pasa en América. Iso que pasa en Juárez, iso que pasa en tal, isto que pasa lonxe de aquí, é poñelo lonxe. E os medios de comunicación fan que o poñamos lonxe cando falamos de vítimas, porque nós non nos identificamos con vítimas. Este é un problema que non hai só no tema de violencia de xénero, nunca nos identificamos con negativo. Entón, para que lles chamamos en negativo e non en positivo? Polo menos algunhas, porque ao mellor algunhas son moi vítimas, pero hai outras que realmente, e vou dicir, isto é unha cousa que tamén o movimento feminista non está dicindo, cuidado, igual temos que pasar do papel xa de vítimas ao papel de heroínas. Porque hai moitas mulleres as que foron asasinadas porque foron capaces de dar o paso de dicir rompo contigo, a pesar de 50 anos de matrimonio, e 3 fillos e 4 netos. Pero agora que xa os teño todos colocados, agora quero me separar de ti e ir a clases de inglés e pintar e facer o que me dá a gana. E entón, esa muller que decide un día facelo, e fixadevos nós, claro, é un problema, claro, vou deixar para despois, non falar de algo, pero que vos sería que nos dixésemos unha muller independente, non? Quixo separarse do seu home, foi asasinada. A mensaxe que estamos lanzando é outra, e hai moitas mulleres que se queren separar e que o conseguen, e sobre iso non se fala, non? Iso é o que non aparece, esa imaxe do positivo, esa imaxe que diga, mira, vamos non a nomear as cousas, non? Logo voume referir a que ten que ver isto tamén non co tema das mensaxes dos medios e dos protocolos que se fan sobre a violencia de xénero, a ver se intentamos polo menos relacionar unha cousa ou outra, non? Perdón, un minutiño. Vou demasiado rápido? Porque falo moi rápido, xa o sei dando clase, a xente que me coñece cando falas máis veces xa o saben, mas non quero, así que parádeme, que por aí hai xente, Vanessa e alguén máis que foron alumnas miñas que o saben, se tal parádeme e decídeme, para, repite, senón embálome. Isto vémolo facilmente cando discutimos, esta é unha discusión habitual en todos os lados, de que as mulleres asasinadas non son mortas nin falecidas, non? E hoxe xa empezan, e realmente os medios de comunicación comezaron a cambiar e xa puxeron asasinato.
E claro, hai un elemento que ao mellor a xente do mundo máis xurídico di, cuidado, non é asasinato, até que se demostra, será presunto, non sei canto e tal. Claro que hai algúns casos en que sí, pode ser así. Cando realmente a ti o que se están dando non é un tiro pola espalda e acabas de declarar que fuches ti, pois a verdade, que non sei para que ese tipo de cuestións. Pero o problema máis grave de poñer asasino, de decidir utilizar que son asasinadas, realmente non é para as persoas das institucións, que sexa o secretario dunha institución, unha persoa do medio de comunicación que teña que dar iso, que sempre pode dicir presunto ou ten maneira de facelo. O problema non é iso. O problema de por que ás veces non se quere poñer asasinatos, asesinos e asasinadas é polo que é para as persoas das súas proximidades. Non sabedes o que é para as persoas que neses momentos son as fillas, as amigas, a familia, decir e ver escrito asasino e tal, ese asasino é o meu pai, o meu padriño, o meu curmán. Ese realmente a forza poderosa que ten a lingua e que fai que che cambien os esquemas. E poderíamos ir a casos concretos. Por tanto, a lingua, claro, a lingua non únicamente comunica información moi simple, moi sinxela, senón que a lingua comunica moitos matices. E, sobre todo, comunica se a vontade que hai detrás é de coñecer e de explicar. E se esa vontade é a que está detrás, entón a lingua é unha arma moi poderosa, moi, moi poderosa. De feito, toda a teoría feminista dedicou moito tempo a falar de que hai sentimentos, actuacións, maneiras de dominación e comportamentos femininos para os que non temos nome, que están aí e que non sabemos como explicar. Absolutamente igual. Exactamente igual como cando pensamos que temos aí sí ese bafo do machismo, pero pensamos que non vai connosco. Entón, como decimos, como denominamos? Supoño, non sei, algunhas destas cousas seguramente que vos as vivistes, cando a persoa maior da casa, o home, o home de familia, o pai de familia, na casa, están comendo e fai un xesto que ti non sabes que é exactamente, e xa inmediatamente a muller xa se levanta e xa lle bota máis, e sabe que quere máis, non necesita falar, non necesita dicir nada. E como lle chamades a iso que automáticamente, tua nai sabe, teu pai quere isto, plaf, non sei canto. E iso como se chama? Non sei, cal é a palabra que recibe iso, que saibas exactamente que é, ou, claro, como se chama agora, pois hai separacións, divorcios, mesmo non é necesario argumentalos, pero nas épocas en que non os había, pois había que dicir un motivo, un motivo polo que queres separarte, e había mulleres que repetían moitas veces que se querían separar porque o seu home nunca lle decía que a quería. Ese decía, é que nunca me dixo que me quere. Claro, e podemos dicir, bueno, que chorrada, e tal, non te quere, pero non xo dixo, pero quérete, e tal. E dicir, a verdade, se nunca me dixo que me quere, non me quere. Porque se alguén de vos está loucamente enamorada dunha persoa, pois o mellor moitos anos, logo pasa 20 sin velos e cando volve, pásalle contas. Eu estaba enamoradísimo, mira, pero non sabía nada, isto non vale, Que pasa? Aquí falta algo, Ou fixadevos cantos xestos, fixadevos nos xestos de todas as mulleres, quizáis porque ás veces se quere buscar eses perfis das mulleres que sufriron violencia de xénero, e neses perfis desas mulleres o que hai é sempre xestos de escapar e de facer cousas fora. E eses xustamente son xestos recoñecibles. Case todas as mulleres non teñen un perfil de estar saindo, estar deixando, Entón, claro, a estas alturas ter que falar de medios de comunicación e protocolos e xénero deberían estar máis que asumidos. Con todo o que choveu e todas as mulleres que levamos asasinadas, claro, o que é un escándalo por completo é que teñamos que reivindicar, eu fago cada pouco, e digo a verdade, que hai unha declaración de Compostela asinada polo Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia no ano 2004. No ano 2004, un protocolo que é absolutamente claro, onde comeza dicindo que a violencia contra as mulleres está baseada nun modelo patriarcal de sociedade, en que o rol feminino estivo e está supeditado ao masculino, e onde pon, entre outras cousas, que para abordar estes casos de violencia con sensibilidade e rigor profesional que exixen as víctimas,
e demandan os sectores máis concienciados da sociedade, o que se fai necesario un tratamento especializado, afondando nas súas causas e nas súas consecuencias, o que comporta afrontalos con perspectiva interdisciplinar, social, económica, política e cultural, e coidar a relación coas fontes, que han ser diversas e plurais, sen cinguirse exclusivamente por iso as oficiais, tendo en conta sempre aquelas fontes expertas que contribúan a contextualizar informativamente non só o suceso en sí, senón tamén os procesos aos que se terá que enfrontar con posterioridade a vítima. Aquí sí, 2004 ainda falaban de vítima, pero algunhas das mulleres que fixeron isto logo xa cambiaron un pouco de idea. Acollida e asistencia, tribunais, situación laboral e vivenda, desbotando os testemunhos de fontes espontáneas cando non acheguen datos relevantes para a información. Fixadevos que é todo o contrario do que se fai nos medios de comunicación, non? Os medios de comunicación deixanse levar moito polo que é o xornalismo únicamente de información, que é responder que pasou, cando, onde, non? Quen estaba ali. É o que che preguntan sempre os medios, non? O que queren saber é datos, non? Quen estaba, cando, a que hora, que pasou, e tal, fronte a por que pasou, non? Que hai aquí, que sería, pois, ese xornalismo de investigación. Nestes casos, ou ben se fai xornalismo de investigación ou senón non serve para nada. Por iso, moitas das fontes que aparecen, o único que fan é deformar, o único que fan é crear prexuizos, crear estereotipos, o único que fan é facer crear esa idea de que, bueno, isto é algo que pasou de maneira anormal, de maneira extraña a unha persoa, non ao resto, e que pasou por, fixadevos, casi sempre querendo interiorizar. A que ven decir, pois, que a vítima é unha prostituta, é unha inmigrante, ou é unha anciá, din, o mellor dunha persoa tal, é simplemente ou é demasiado nova, ou é sempre intentando buscar un dato, da igual, un dato calquera da vítima que faga que nos o poñamos nun caixón. Iso é que fai este tipo de xornalismo onde quere saber cal é o dato. Pois entón, fixadevos, vos intentade lembrar nomes de mulleres asasinadas nos últimos tempos. E probablemente non temos os nomes, pero o que temos é a vella que mataron en tal, hai a prostituta aquela, as dúas que eran a nai e a filla, e tal, e non sei canto. E o que queren é converter iso nun caso, nun suceso. E, de feito, acaban aparecendo nos sitios dos sucesos. Non acaban aparecendo, non hai as causas, e non hai un elemento de intentar quitalo de que este é un problema estrutural. De tal maneira que, fixadevos, unha das cousas, non, do que fan os protocolos, este protocolo que non se cumpre, non? Absolutamente para nada, unha das cuestións que fan é nada máis acabar de dar unha noticia sobre un asasinato machista e queremos lembrar que hai un teléfono 016 de asistencia ás vítimas, o teléfono é gratuito, tal, tal. E isto que se quedan tan anchos, non? Absolutamente, non? Todo o mundo dicindo, claro, este é o problema. Entón, unha de dúas, claro, fixadevos, por eso digo, a inseguranza que nos dá a lingua, non? Para todas estas cuestións e a inseguranza, sobre todo, que nos dá as mulleres. Porque, claro, estamos completamente rodeadas de mensaxes contraditorias. O que nos din os medios é justamente que estes casos de asasinatos son raros, son extraños, non van connosco. Son algo que ten perfil, que lle corresponde a esa muller inmigrante, prostituta, mulleres maiores, mulleres novas e alguén que non acontece neste concello noso. Cando sai o alcalde a decir neste concello noso que raro que aconteza iso e que non sabes que no teu concello hai violencia de xénero. É que, claro, desde canto hai o caso, claro, o mellor non houve un asasinato ou tal, pero aquí hai, non? Esta violencia é un punto, un grao no medio de todas as violencias, non? Que reciben as mulleres nos días a días. Entón, estamos sempre nesa rareza e ao mesmo tempo din, non, lembra que podes chamar o 016. Ah, que queres decir? Que me poden asasinar por ser muller. Porque se me estás dicindo, lembra que podes chamar o 016, o que están dicindo é, ti és tamén, neste caso, que é outra que é responsabilizar as mulleres. És responsable porque non chamaches. Sabías que eras muller e que te podían matar. Pero como era? Non era que non, que isto era con outras. A ver, como é o tema de lembra que podes chamar o 016? É que xa non poñamos por caso a cantidade de mulleres que chamaron o 016 e que foron asasinadas igual. Ou seja, que onde os protocolos non funcionaron, pero que non ten ningún sentido, non? Andar lanzando mensaxes que son absolutamente desconcertadas. Lembra que podes chamar o 016. E me dicir, bueno, pero eu sobre quen teño que actuar? Sobre a violencia? Sobre os agresores? Ou o que teño que facer é que as mulleres teñan, claro, fixadevos, despois, cando algunhas feministas estamos un pouco instaladas, non? Nesa sospeita permanente, non? Que tamén se di, somos acusadas de alarmistas, tal, non sei canto, pero claro,
cal é o tema? E hai unha cuestión clara, é que fan que nos instalemos na inseguranza, non? Por que moitas mulleres non denuncian? Moitas mulleres tamén, é certo, non é que non saiban, non denuncian porque saben que ese é o momento en que teñen maior perigo. O momento de maior perigo é no momento en que denuncias. Só podes denunciar e é absolutamente irresponsável por parte das administracións facer anuncios de denuncia se non se poñen os colchóns detrás. Se non tes colchóns e non se fan campañas moi fortes para que a xente saiba, denuncia, pero claro, tes que, primeiro, tes que falar con teu contorno. Segundo, tes que ter asesoramento para isto. Terceiro, tes que saber a que te vas a enfrontar. Se non existe todo iso detrás, sería moito mellor que dixeses, lembra que hai un proceso que tes que coñecer para denunciar. Tes que coñecer estas cousas. Non é, chama ao 016, a partir de agora xa, magnífico. É ao revés, justamente. Chamas ao 016, tes un problema. Porque o teu posible agresor sabe que chamaches ao 016. Aquí é unha cuestión distinta. E o que nos están creando é justamente que nos culpabilicemos as mulleres, que é un dos temas. Parecenos que, pois claro, chegamos a pensar, ai, por que non chamou o 016? Que así o solucionaba. Así que temos un problema grande. E fixadevos que temos un problema tan grande que outro día, dentro destes debates do 8 de marzo, había nais mulleres moi concienciadas e moi feministas que decían, claro, a contradición máis grande que eu teño é verme cando parín os meus fillos e dixen, que sorte van ser fillos, van o ter máis fácil. E tal, e decían, que dolor de dicir isto. E fixadevos, con toda a conciencia feminista que teño detrás, estou dicindo isto. E atrévome a facelo. E ao mellor moitas pensano e non se atreven, non? Tamén pensamos atreverse a facelo. Entón, temos un problema con a quen se dirixen as mensaxes, non? Como interpretar cando se dirixen a unhas e a outras, non? Entón, temos un problema porque a vida en construción en que estamos facendo, a sociedade que facemos, tamén a temos que facer a través da lingua, non? Non existe, non hai ningunha teórica feminista que non insistise na forza das palabras, en que temos que reapropiarnos do discurso, en que temos que empoderarnos tamén lingüísticamente. E non existe acción feminista que non intente superar as normas. Non vale non ese tema das receitas, non? Que non sei se alguén pensaba, ímos a falar agora e entretémonos, isto é, vamos, pode dar para 50.000 conversas de salón. Se poñemos OA, galego, galega, non con quen concorda, con quen non, arroba, barra ou que. Claro, a mí non me importa nada se ti non asumes por que debes poñer iso. Debes poñer algo ou buscar unha maneira en que a xente a quen te dirixes estea cómoda. Non? Exactamente esa é a cuestión, non? O que temos é, pois iso, que ser capaces de devolverlle a xente, non? Algo en que estea cómoda, non? E por iso, claro, eu quería rematar xa así, ainda que non sei o tempo que utilicei, pero seguro que moito máis do que debera, vou acabar dicindo que, claro, que facemos mentres non temos todas esas palabras? Fixadevos, eu digo agora, estamos continuamente buscando eso para afianzar. É certo, eu non quero deixar unha mensaxe negativista nin alarmista. Avanzamos moito, por iso dixen, desde esas mortes pasionais ao feminicidio, e que cada vez hai máis conciencia sobre que necesitamos unha palabra tan forte como esa, polo tanto, avanzamos e avanzamos lingüísticamente tamén nesa loita. Pero, mentres tanto, mentres estamos buscando, se as definimos como heroínas, se que facemos, se cal tamén, porque tamén, por exemplo, falando de outras mulleres ou tal, eu creo que tampouco as prostitutas non as podemos chamar de víctimas, non? Aí tamén temos un problema, porque sempre acabamos escurecendo a súa voz, silenciándoas, non? Mentres buscamos todos eses elementos, mentres non os temos, de onde sacamos esas explicacións? Mentres aínda non as podemos conceptualizar teóricamente, pois está claro que moitas veces quen nos dá esa resposta é a literatura, moitas veces quen nos dá esa resposta é a poesía, non? Que é esa primeira expresión, tamén as linguas é importante, esa primeira expresión de decir como me sinto, esa primeira frase de decir como me sinto, esas frases que podemos decir cando, pois iso, unha muller di, non ter quen lle un quente os pés, decía Rosalía, podemos traducir como nos poden decir iso tamén moitas persoas maiores, moitas mulleres maiores para transmitirnos, non eso, non? Exactamente igual, está iso aí detrás, non? Fixadevos que houbo mulleres xa antes que a nós
Falaba aí ao inicio desa exposición de Rosalía, e volvo a Rosalía para rematar. Rosalía chegou a ter tanto impacto tamén porque rompeu os moldes esperados e fixo que tivésemos unha ollada moi distinta. Fixadevos que rompeu o que é obxectivo e o que é subxectivo, que no outro tipo de racionalización parece que ten que ser. Rompeu os moldes entre razón e sentimento, entre individual e colectivo, entre home e muller. Por iso dixo, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, mais eu que nas canto, virxe da paloma, ai de que a terei. Bueno, non sei se o dixen exactamente así, pero vamos. Entre o tradicional e o moderno, e por iso foi unha pioneira, foi unha rebelde, foi unha incomprendida, foi unha estranxeira, por iso combateu esa denominación de poetisa, non? Pero tamén é por iso, porque nos baseamos en mulleres como elas e nesa reflexión sobre a linguaxe, na que eu vos pediría que é o que tedes que facer para transmitirlo aos nenos e as nenas, ás persoas que tal, e que reflexionen un pouco sobre a linguaxe, sobre por que a usan esa, por que non a usan. Dedicarle un pouquiño de tempo a iso axúdanos a ser mellores persoas. Ainda que logo decidamos usala. Pois a mí non me sae, non? Cando discutes con unha Italia, eu digo coñazo e tal, e daqui non me vou sair porque isto non quere dicir nada e tal. Vale, pero ti simplemente pensa por que o dis, simplemente. E iso xa fai que avancemos un pouquiño, non? Por iso é que precisamos algo que é fundamental. Xornadas como estas, poderíamos ser referentes femininos que nos faltan e lecturas feministas. E a iso é o que temos que dedicar o tempo. Obrigada, moitas grazas, falamos despois.